Meus queridos compañeiros, tede un rato de paciencia, hoxe que estamos xuntos darei unha conferencia. Este ano non predicaba e estuveron suplicando, e así por culpa vosa sempre hai que estar berrando. Eu vivía aquí na aldea, un día marchei enfadado, aló pra Valladolid, pra colegio de Santiago. Mais estudiei de seguida, quizá non mo creis a min, xa fiño sacar un plano, esta é a grande que coxín. Fareivos grandes milagros, será unha milagrada, xuntarei o río da Vila con o souto da Cernada. De xuntado un co outro, parecerá o río Miño, e despois a auga que leve convertireille por lampiño. O facer da auga viño é unha cousa competente, emborracha os muiñeiros e que os leva creciente. Dos oficios non vos falo, xa vos falei outros anos, e non sendo os muiñeiros antes a todos os tiña educados. Ai, pero os muiñeiros é vos moi mala canalla, por moito que lles padrique non podo conseguir nada. É que conciencia é a vosa, grandísimos que pos, hai que inferno vos espera, canallas, pillos ladrús. Dos taberneiros de Castro, teño que dar moitas queixas, que lle dan máis auga ao viño que vai polo río das Seixas. Esos ladróns son vos moito, pero xa teñen a fama, compran pola gallega, venden pola castellana. E están os dos cafés, e son co demo de escurra, que vos poñen un café para os meixos dunha burra. Os das casas de comidas, non teño por que deixalos, que vos poñen de comer os osos todos mundados. Sirvientas e cociñeiras, todo é unha porcaría cando non lavan os platos. Esas por non traballar, danos lamber aos gatos. E están os foraleiros, cos tratados do ganado, teño que falar a modo, teño algúns ao redor, pódenme mandar un collo. Pero pídolles permiso para dicir dúas palabras, que desculpan que son boas, aunque esteñan ben dañadas. Así vos fan os tratantes, moitos saben engañar, e encaran en postas e aínda nos saben gradar. E tamén temos os besteiros, que hai moitos nesta terra, venden as bestas por libres e non ven palma de terra. O pobre do labrador ten miles de ejemplares, que traballa día e noite e sobre todo os males. Se ceban un par de cochos, señan risa ou señan vos, quedados cos touciños e vendedos os xamós. E se que queiran un xato, véndeno para Barcelona, non probai sequera a carne criádala para que outro coma. <laughs> Agora na primavera crían niñadas de pitos, tamén con eles pra feira para manter a señoritos. Hai quen ten dúcias de pitas e non come nin un ovo en vez de estudar mellor, pois comida pa logo. Hai moitos homes casados, eu conozo máis de catro, que se enfadan coa muller cando non teñen tabaco. Hai moitas mulleres casadas, amigas de criticar, que arman contos e mentiras mentras han de traballar. Coas mociñas de hoxe en día dáme moito que pensar, todas andan a capricho a cal máis sabe pintar. Danlle a cara por os blancos e os labios colorote e despois pintan as cexas con pouco de chapapote. Non lle direi máis ás rapazas que se me van a enfadar, direi aos rapaces algo xa de tocar. Todos os mozos solteiros que andades de noite a rapazas, tedes moi mala costumbre de subir polas ventanas. Con ese tedo cuidado, que xa non é o primeiro que chama pola rapaza e sale o pai con fungueiro. <laughs> Voulles dar as gracias aos músicos que me foron a salir, xa hai 2 horas que esperan por ver se me vían vir. Tocai as tocatas largas para contentar a este pueblo, dirán todas as mociñas, mirad que padre tan bueno.